O Natural Sport promove unha campaña de crowdfunding para plantar 350 árbores autóctonas na contorna do Parque de San Roque. Nesta acción colabora a Compañía do Ruido e as áreas de Educación e Medio Ambiente do Concello de Ribeira. A iniciativa do Club Natural Sport é coa colaboración do Concello de Ribeira e doutras entidades como a Compañía do Ruido e Cáritas Parroquial vaise poñer en marcha de aquí a finais de ano unha novidosa campaña transversal e participativa que baixo o título Pon unha árbore na túa vida, agasalla futuro, persegue sensibilizar e educar á poboación sobre o coidado da natureza e a preservación do patrimonio natural. Juan Luis Martínez Susobello e as concelleiras de Medio Ambiente, Xuventude, Educación e Deportes, Elvira Pereira e Juana Brión, compareceron esta mañá no consistorio para revelar as características da iniciativa enmarcada en Taekwondo para a Igualdade, que arrancará se o tempo acompaña o vindeiro sábado día 10, cunha xornada de convivencia e restitución medioambiental. O reto é alcanzar un total de 350 árbores autóctonas sufragados a través dunha campaña de crowdfunding, na que por 10 euros aquelas persoas que se unan poderán plantar unha árbore co seu nome. Os interesados poden facela a contribución contactando con Natural Sport ou a través da plataforma GoFundMe. Queremos tentar chegar a 350 especies autóctonas entre sobreiras, carballos, castaños, etc., ou acivos, incluso, todo aquilo que podamos ir conseguindo, nunha parcela que está preto do Parque Periurbán de Ribeira. Este proxecto medioambiental está dentro do programa formativo Taekwondo para a Igualdade que levamos a anos fomentando desde a nosa entidade, desde o Club Natural Sport, e que iremos desenrolando durante todo o ano. Queremos suliñar que esta é unha actividade para facer a medio prazo. Por que? A plantación en sí realizarase no mes de novembro, cando as condicións para este tipo de especies son máis óptimas, para que arraiguen no chan e podan ter a suficiente sustrato e auga para poder ir arriba, e logo durante todos estes meses, daqui a novembro, iremos realizando unha serie de actividades medioambientais que tratarán de poñer un valor un pouco todo o que é o noso entorno. O 10 de abril, a partir das 10 da mañá, dará comezo un roteiro con cativos que ten de propósito identificar e sinalizar especies autóctonas para preservalas. Paralelamente, haberá tamén outra acción dirixida a adultos consistente na detección, limpeza e eliminación dunha especie invasora como é a mimosa. A xornada finalizará cun picnic popular amenizado por un grupo musical, no que os participantes levarán a comida da casa co compromiso de regresar de volta, sen deixar refugallos. A xornada, que contará coa implicación dunha patrulla de catecismo da parroquia de Santa Uxía, planificarase nela accións futuras a desenvolver. Iniciar unhas xornadas de convivencia, unhas xornadas de restauración ambiental e de educación ambiental para familias, non? Que poden vir nenos, poden vir maiores. De feito, nesta, xa en concreto, que vai a partir o 10 de abril, o sábado 10 de abril, ás 10 da mañán, a idea vai a ser facer un roteiro cos cativos para ir identificando e señalizando especies autóctonas, brotes pequeniños, porque a maiores de que o clube vai a plantar árbores, ali xa hai árbores que nacen ano a ano e é importante que xa vayamos coidando deles, porque xa nos van a dar ese bosque do futuro. Entón vamos a facer un roteiro cos cativos para identificar esas árbores, ensinarllas e empezar a facer control de especies, eliminación de especies invasoras. Neste caso imos ir a pola mimosa, que é algo que é moi difícil de eliminar, polo que intentaremos controlala. A actuación vamos a rematar con xogos para nenos, para que estén tamén ali entretidos, un picnic, un trai o teu lonche, que cada un leva a súa mochila e todo o que vaya na mochila volva para casa. Tanto Elvira Pereira como Juana Brión aplaudiron a iniciativa e animaron á cidadanía a implicarse na mesma. A este respecto, a edil de Medio Ambiente lembrou que entre as prioridades do seu departamento está a repoboación forestal, tal e como se fixo recentemente con 100 carballos que se plantaron no monte de San Alberte. Como podéis ver en el cartel, la iniciativa se titula Pon un árbol en tu vida. Ya que el cuidado de la naturaleza es el eje sobre el que gira las diversas actividades que se desarrollan de aquí al otoño, una plantación de árboles será la actividad estrella de este programa.
la cual nos da una gran satisfacción a mí sobre todo, porque ya sabéis que yo como concejal de Medio Ambiente, pues todo esto de la repoblación para mi delegación es importantísima. Y estamos en este momento priorizando el poner especies autóctonas. Por ejemplo, no hace mucho en el Parque de San Alberto, no sé si os dieron la noticia, plantamos 100 carballos en la zona donde está la zona recreativa con las mesas. Yo, como concejal de Medio Ambiente, non podo máis que aplaudir esta iniciativa. Eu, como concelleira de Educación, Xuventude e Deportes, non me queda máis que felicitar ao Natural Sport e máis a Suso por poñer en marcha esta iniciativa tan transversal e novidosa, que aúna a formación, concienciación, o ocio, todo iso no tempo libre no medio da natureza. Nós estamos encantados de colaborar no programa, posto que son valores que intentamos inculcar aos máis pequenos desde que son pequerrechiños, así como tamén as diversas sancións que estamos levando a cabo, como é os xogos eses que se poñen agora este fin de semana, como é o laser tag en diversas parroquias, non? E, bueno, esperemos que esta actividade de pon un árbore na tua vida teña a participación que merecen, que desde a andaina para nenos que empeza o día 10 hasta a limpeza das especies invasoras, e sobre todo confiamos que a campaña de Confunding chegue a ser un éxito total. De momento a iniciativa se leva recadada 114 árbores.